Boas tardes. O teatro infantil goza de gran fortaleza en Galicia e o feito correspóndese coa eclosión da literatura para lectores novos, onde Galicia é unha auténtica potencia, a produción editorial deste xénero ou o éxito da factoría Ben de cinema de animación con sede en Compostela. Boa proba desa fortaleza é Boas noites, a última produción de Berro Bambán, unha compañía especializada no teatro familiar que agora emprende a súa máis ambiciosa aventura. Con Boas noites, a súa autora, Paula Carballeira, logrou o Premio Manuel María de Literatura Dramática Infantil. Trátase dun texto que se move nas convencións do xénero, pero que parte dun elemento poderoso. Un ser fantástico, Pedro Chosco, que polas noites se dedica a matar os medos dos nenos mentras dormen. Dirixida por Jorge Padín e protagonizada por Anabel Gago, Manolo Vázquez, Chiqui Pereira, Lorena Conde e a propia Paula Carballeira, Boas noites é un espectáculo que busca elegancia sin renunciar ao contacto directo co público. Sobranlle algúns dos movementos da escenografía probablemente mal resolta, pero a montaxe, que ao longo dos próximos meses estará en distintos teatros de Galicia para delicia dos máis novos, encontra finalmente no ilusionismo unha compensación e unha fonte de impacto. Os nenos desfrutan especialmente cando o pai da protagonista recibe unha tremenda malleira da muller do saco por non deixala xogar, demerxida a pobre rapaza nun continuum de clases de inglés, de batería, de piano, de ximnasia ou de judo. Aí é onde Boas noites demostra que conserva a función tradicional do teatro, esa catarse do espectador. Neste caso, nenas e nenos estresados polas exixencias dos seus pais. Así que xa o sabedes, papás e mamás, deixade de transferirlle a vosa ansiedade competitiva aos rapaces, porque poden acabar disfrutando de ver como vos castigan a vos. É mellor tempo libre, xogos, máis imaginación e, por suposto, tamén máis visitas ao teatro. A compañía teatral La Abadía subirá ao escenario do Teatro Colón Caixa Galicia coa obra Me acordaré de todos vosotros. Dirixida por Ana Vallés, fai un percorrido polos tramposos mecanismos da memoria. Aquí temos a Helmut Deutsch, o pianista que o vindeiro venres vai tocar en Vigo, dentro do Festival Aremore, unha das grandes citas clásicas do país. O Marco fai 5 anos e celébraos en branco. Esta fin de semana está aberto ata mañá ás 9 da noite. Pódese ver a exposición Tempo ao Tempo e habrá un maratón de art futura, danza, performance, cine e moita música. A cultura turca chega a Coruña. Os bailes xiratorios únense coa música nun espectáculo único que recrea as danzas do Imperio Otomano. Os derviches representan unha cerimonia que emula a rolda espiritual dos planetas arredor do Sol. E agora un raio de sol pola fiestra deste edificio, o último disco de Apenino. Marco Maril pilota en solitario este proxecto que en decembro o levará a China a un dos grandes teatros do mundo, o Shanghai Oriental Art Center. Sueña el chico de la camiseta a rayas, sueña que es un pez. É o último disco de Apenino, o proxecto unipersoal de Marco Maril. Letras coidadas, factura elegante, apariencia sinxela, calma e melancolía, así o pop de Apenino. Un rayo do sol e un punto seguido na trayectoria deste músico inclasificable. Son 10 cancións fieis a un estilo íntimo e poético. É un disco moito máis optimista, sin ser unha barbaridade no optimismo. Por eso de un rayo de sol, non un sol en plenitud, sino que un rayiño que se vislumbra, non? Que entra así pola ventana, non? Entonces